En vistas ás vindeiras eleccións municipais do 2023, os diferentes partidos políticos van presentando os seus programas. En Poio, dende o Partido Popular, consideran que para potenciar a vila é importante mellorar o transporte público e para iso propoñen 3 medidas. A primeira é mellorar o servizo de autobuses da PO 308. A PO 308 ten un percorrido donde moitas veces, sobre todo no Brán, pois non se cumplen pois unhos horarios, a xente pois, o mellor está esperando e non pasan o que son os buses, as líneas cando pasan o mellor pois quedan nas propias paradas sin recoller eses mozos. Logo nós o que propoñemos é que se potencie o horario e o que a periodicidade dese recorrido e, sobre todo, a capacidade dos buses, sobre todo en épocas estivais, para recoller a esa xente. Outra das medidas é crear unha liña entre as parroquias para facilitar o desplazamento da veciñanza a calquera punto do concello. Temos zonas, as zonas máis altas, a Martiño, a Ucha, Fraga Moreira, Vilariño, a zona de Samieira, donde eses veciños, pois, se queren, por exemplo, facer un servicio pois para ir ao centro de saúde de Anafans ou para ir a Combarro ao médico que sea, que non teñen ese servicio. Logo, nós o que pretendemos é pois, ter esa liña que comunica distintas parroquias para poder ter un servicio e así, pois, dentro do seu concello, pois, que poidan ir ao médico, que poidan facer compras e que non salgan do noso concello. E o último dos piares é a potenciación do taxi, con medidas como aumentar as sinalizacións, mellorar o servizo de radiotaxi e dar bonificación aos veciños que utilicen o taxi. Pois para que todos os nosos veciños, cando teñen que desplazarse de forma interurbana ou demais, pois podan ter o servicio. Pois imagínate, unha persoa que se desplazou ata aquí, pois de San Martiño ou que sea, para aquí ahora mesmo na Barca, pois pode ir camiñando a Pontevedra, ou por outro lado, se ten que facer outro servicio, pois ten unha parada de taxis con un servicio espectacular para poder facer eses desplazamientos. Logo, esta zona onde nos encontramos hoxe podría facer ese servicio intermodal para desplazarse a distintos lugares. Dende o Partido Popular consideran que estas actuacións son fundamentais para mellorar a eficiencia do transporte público da vila. A súa proximidade con Pontevedra tamén invita a tomar estas medidas, xa que cada vez as vilas restrixen máis o tránsito de vehículos privados. A formación de moldes tamén propón facer probas gratuitas do servizo e así comprobar a súa eficacia e demanda por parte da veciñanza.